Un dos produtos lácteos máis demandados na nosa comunidade é o yogur de crema de bombón de Clesa, e o presidente da Xunta tamén o escolle como un dos seus favoritos. Núñez Feijóo visitou a fábrica para comprobar o bo funcionamento da factoría despois de que a Xunta a salvase da quebra hai 9 anos. A aposta deu os seus froitos e o pasado mes de decembro Clesa devolveu ao IGAPE os 5,5 millóns de euros prestados. Se acredita que os que creímos en Clesa estábamos no certo, pero se acredita sobre todo o éxito dunha plantilla que nunca se doblegou. Acredítase o éxito dos cooperativistas que traballaron conxuntamente de forma unida para sacar este proxecto e acredítase tamén o éxito de Galicia en definitiva. O presidente tamén destacou a unión das empresas lácteas na cooperativa Clun, unha unión que para Feijóo é imprescindible para competir a nivel internacional. A unión, a ampliación, a musculatura no mercado, as economías de escala son imprescindibles como instrumentos para poder competir con multinacionais do sector lácteo, multinacionais suizas, americanas, italianas, danesas, alemanas, etc. Dende Clun agradeceron o apoio da Xunta que axudou para que a empresa dese a volta á situación. Hoxe en día o seu plantel multiplicouse por 3 e a súa produción por 17, converténdose na primeira factoría de produción de lácteos íntegramente española. Unha cousa é onde se produce o leite, onde se recolle o leite. Outra cousa é onde se transforma. Outra cousa é onde se era o valor añadido. E outra é onde se reinvirte ese valor añadido. Pois todas estas preguntas en Clun e en Clesa resolve-se cunha sola palabra: Galicia. Na visita, o presidente da Xunta tamén garantiu o seu compromiso co sector agroalimentario, que se verá reflectido na Lei de Recuperación da Terra Agraria e na Estrategia do Lácteo. Que Galicia sexa un territorio líder en produción láctea. Segundo, que o 75% que producimos se transforme en Galicia. Terceiro, que vendamos non solamente o mercado nacional de 47 millóns de españois, senón o mercado internacional. 7.000 millóns de consumidores poden consumir produtos producidos en Galicia. E cuarto, reforzar as relacións da cadea de valor do leite. A estrategia non vai destinada só á produción, senón tamén á transformación e á comercialización, co obxectivo de que Galicia continúe sendo punteira no sector lácteo.